reparar a posteriori. Ya vamos á inmensa maioría das cadenas de distribución, donde seguimos vendo que o origen desa leite sigue sendo origen España, non é compatible a entrada masiva de cisternas con origen España. Por lo tanto, parte da denuncia era que os servicios de inspección da Xunta comprobaran onde vai destinada esa leite, porque se non é española non vai nos cartos a que se está dedicando, porque eso é o que axuda a distorsionar a renovación de contratos o próximo lunes, que empezan a distribuir os días reconocida por parte de casi todas as industrias que operan en Galicia e que provoca unha distorsión sin precedentes e a entrada masiva de cisternas de leite de Francia e Portugal en precios escandalosamente baixos, rondando os 20 céntimos. Por lo tanto, parece lógico que con precios en origen en Portugal e en Francia superiores aos 40 céntimos, vender leite a 20 céntimos posta en Galicia, sin lugar a dudas, é competencia desleal. E, por lo tanto, é unha situación ilegal que pretendemos que tanto a inspección da Xunta como do Ministerio a través da Comisión Nacional de Competencia actúe con contundencia, porque pode ter efectos graves, difíciles de... España ten unha lei de cadena alimentaria que marca que o precio se forma de abaixo para arriba en base aos costes de produción. Como é posible que se o incremento do coste por litro de leite neste momento está o que subiu a enerxía, o abono, a electricidade, o plástico, supón xa un incremento de 4 céntimos el litro de leite, e que se nos próximos días houbera un incremento de hasta un 10% no barril de petróleo, estaríamos falando de 7 céntimos de incremento el litro de leite. Como é posible, con un incremento de costes de 7 céntimos, a resposta da industria se baixar 8. Pon en evidencia que a lei da cadena é unha simple declaración de principios e somete a AICA nacional e a AICA galega na necesidade de mostrar que valen para algo, porque a continuación non pode ser que a industria unilateralmente, subindo os costes, baixe os